Latexos albivermellos, un podcast de Alex Gato e Xosé Ramón Penoucos. Bueno, pois continuamos desexando neste podcast de Radio Lugo da cadena SER, no que abordamos cada mércores, pois un poquinho da historia, non? Da actualidade do Club Deportivo Lugo. Hoxe, Xosé Ramón Penoucos, volvemos ao galego. Volvemos ao galego, afortunadamente, porque temos dous dos nosos, dous da casa, non? Preséntalos tú, preséntalos eu, como facendo? Veña, tío de outros. Vale, eu presento a David, que é o máis novo, vale? Vale, perfecto. Eu, a David Rosón, o iogurindo equipo, para os nenos. E temos a Jorge González, que é algo así como o tractor do equipo, non? Porque xa dixemos por aquí que cora de marcha non para. Eu diría mañá un Ferrari. Un Ferrari. Por velocidade. Bueno, por velocidade, que xa tractor, tal, o Ferrari. O que pasa que eu xe estou un pouco desafonado, como, non sei traducir desafonado. Porque xa sabes que neste programa non nos gusta dar exclusiva, non nos gusta contar cosas, somos un programa de festa, de contar e tal, pero xe vou dar unha exclusiva. Non nos saben nin eles dos, vou dar unha exclusiva, ya que tristemente temos que anunciar a afición do Club Deportivo Lugo, que tanto Jorge como David deixan o fútbol, van a abandonar o fútbol, porque nos chegaron os comentarios, non comentarios, sino informes bastante serios, de que van a ser a cara visible de Puma para a campaña a nivel mundial de roupa deportiva, e van a ser a imaxe tamén de Ribeira Sacra como patrimonio da humanidade de momento, e a partir de aí xa van a seguir co tema de marketing. É así ou non é así? Podelo decir xa ou non podéis decir? Podelo adiantar? Como vais? Bueno, primero de todo creo que un orgullo tanto para David como para mí estar aquí. Sí, por suerte, por desgracia somos a cara visible de Puma. Bueno, tanto creemos los dos que para ben, a camiseta te distintas opinións, pero bueno, para nos é bastante bonita, creo que no campo queda bastante ben. É importante tamén rememorar o orgullo da provincia, do patrimonio. Si non, tamén vou dicir, Sí, a verdade é que sí, Jorge ten toda a razón do mundo. Mesmo penso que o deseño a ese aura que ten a camiseta foi o que nos impulsou na segunda metade do outro día a case remontar o partido. Pero non podemos perder con este. Yo te va do viño, que tal? Probaste unha opción de catalo ou dixo vos o míster nin se vos ocurra acercarvos aí? Como foi a historia? Hubo opción, pero nada, solo catarlo, ver un pouco como sabía, como olía, e pouco máis. Algunos dixen mentira. Algo así, non? Pero no día seguinte trouxame unha botella ao míster tamén, entón nadie dixo nada. Eran todo É o que se ten que facer nestes casos, é o mínimo, non? É o mínimo. Bueno, para que nos os ointes se fagan unha idea, non? Foron os dous dos modelos elixidos para que tamén hai un que se elixir tamén ten un tacto daquela maneira, pero bueno, casi levan menores a presentar unha campaña de viño, pero bueno, que estas cosas son como son, e o responsable de prensa de Lugo é o que? Non llevamos a pedir demasiada copa. Tampouco moi bello. Tampouco é moi de prensa. Pero bueno, foron a cara visible da nova camiseta, unha campaña realmente moi bonita. Logo a camiseta, como dixo, con moitísima educación, Jorge os levantou certas ampollas no lado e moitas aprobacións no outro. Eu creo que, non vou dicir se é bonita ou fea, porque iso é moi relativo, pero eu creo que é unha cousa como falaba fai moito tempo, non recordáis, cando se acaba o Fiatón no seu momento, o Fiatón, había xente que dicía un diseño precioso e tal, e outros decían, non hai por onde collero. Sin embargo, está empezando a gustar a camiseta, verdad? Eu creo que se entendeu bastante ben o mensaxe, ainda que ao principio chocou moitísimo porque é unha camiseta rompedora, como foi no seu momento da cerveza, como foi no seu momento do pulpo. Bueno, tamén che digo, se consigue ser como a cervexa, cuidado, Sí, se ser a camiseta máis internacional do Lugo. Sí. Pero bueno, maño enteiros no campo, penso, verdad? Cando se viu a camiseta no campo, a mí televisión máis. En televisión vese rara. Eu vina despois no campo, vese moi ben, sin embargo en televisión vese, non sei. No campo gustoume, cos pantalóns e cas medias, todo o uniforme completo. Non digo mal ou ben, rara, vese distinto, a ver, un costume, pero logo con esa camiseta, supoño que no terceiro partido xa o pasan a todo. Bueno, vamos con nosos invitados, vamos a falar de temas non deixamos fútbol, por si acaso nos incorpora tarde, que non pode ser, que capaz de ser algún de dicir, oye, que dixeron na SER que deixaban o fútbol, os dos, e non vai ser que con redes sociais Estos digo así modelos internacionais. Igual nos cae de todo. Bueno, queremos que nos contéis un pouco como foron os vosos primeiros contactos ca redonda, Pegote, como foi iso, como foron esas primeiras patadas ao balón. Como sentiste que? Veño, pois... Bueno, aquí sabemos que non foron patadas, que empezou a correr. Sempre tiro la. A ver, ben como dite David, está tirado ben larga e dende o primeiro momento xa
xa estive ben pequeno en atletismo, eu baixaba aí as pedreiras a correr e bueno, facía eso, principalmente velocidade e longitude, despois xa, bueno, o atletismo sí que o compaxinei ata ben lonxe, probablemente 15 ou 16 anos, e despois xa, sí que a esos 2, 6, 7 anos xa empecé a miña carreira no fútbol sala, no meu colexio, e a partir de aí, pues bueno, fútbol sala, xa vino despois o Lugo, e bueno, eso é un pouco a miña historia, aí en fútbol sala sí que coincidimos un pouco, xa por ali, en alguna que outra selección, en algún campeonato de Galicia, tanto David como eu, entón, dende ali ata agora. Hai moito fútbol sala, verdad? Pero Sí. preguntamos eso, sempre. Sí, claro, normalmente os máis cativos suelen comenzar no fútbol sala. Además, o de Jorge é un caso curioso, porque normalmente suele ser o camiño a inversa, ¿no? Normalmente todos tendemos a darlle patadas a pelota, a empezar o fútbol sala, a empezar en todo, e logo o mellor dis, pues, atopas no teu camiño un adestrador de atletismo, un familiar, alguén que te leva ou alguén que che ve cualidades o mellor para atletismo ou para outro deporte, e sin embargo o camiño de Jorge é inversa. É dicir, ele empeza de pequeno de atletismo, que é curiosísimo, e acaba no fútbol, non? Non é o habitual. Como ti ben di, sí que é verdade que moitas veces xente do teu entorno impúlsate a facer X ou Y deporte, pero no meu caso non teño a ninguén futbolístico na miña familia, nin entrenador, nin preparador físico, nin exxogador, nin nada, non teño ninguén, entón, bueno, os meus pais co seu mellor corazón penso que viron que no atletismo podía ter futuro, e a partir de aí por facer algo de deporte, xa despois sí que con meus amigos de clase sí que decidimos apuntarnos a fútbol sala ni no meu colexio, no María Auxiliadora, e despois xa vino todo o tema de Lugo. No caso de David, non o atletismo un problema e non outros deportes. Tú eres futboleiro desde o minuto cero, non? Sí, pero he de dicir, un ano coincidimos no Lucus, ¿no? No Lucus Caixa Rural, un ano, efectivamente. Quen corría máis, por curiosidade? Eu pensaba que era rápido até que vin Jorge. Tamén te digo, aquí o cativo este de pulmón non vai mal, eu son rápido por distancias cortas. Pero el frena mellor. Por lo que teño entendido. Porque pillo menos velocidade, entonces claro, freno mellor. Algún día que non he chegado a frenar nunca. Pero, Jorge, chamou moito atención nunha entrevista que estuve que din contigo dos compañeros e íntimos amigos de Non Vale Furar, que les comentabas que pensabas en retirar. O sea, sendo un neno, como é capaz que dixeras ou comentaras eso? De deixaro, como... En que momento te refires? Non sei que non... A ver, sí que tive momentos de... Cando andaba a medias entre fútbol... De tirar hacia un lado, non de retirar. Entre fútbol sala, sí que é verdade que houve momentos onde a selección de fútbol sala chamábame para ir a Campeonato de España, e bueno, aquí na canteira do Lugo pois non se vía tan ben, ahora gracias a Deus pois eso pois cambiou, non? Cambiou un pouco ao carón, penso que a favor de todos os chavales, que ao final vivir esas experiencias, bueno, a mí polo menos aportaronme moitísimo, porque ao final son os primeiros enfrentamentos fortes, as primeiras tensións altas e os primeiros nervios de verdade que tes sobre todo competir pola tua comunidade moi longe de tu casa, pois ao final é moi bonito, bueno, cando dubidaba moito entre ir a torneos tamén co base de Club Deportivo Lugo cando eres moi pequeno, ou ir a un Campeonato de España, pois evidentemente moita xente pois creo que prefire ir a Campeonato de España, e bueno, dende a base naquel momento a mí non se me ponía moitas facilidades, a verdade que sempre pois como que se me castigaba de certa maneira, sen xogar, sen estar, pois, por así decirlo, apartado do equipo, e, bueno, vivir situacións dende pequeno que, bueno, que penso que non as ten que vivir un xogador pequeno, gracias a Deus, como che digo, isto cambiou, e agora os xogadores, pois, eso, cousas así, penso que son primordiais, sobre todo
para favorecer o nivel de competitividade que ten un neno, empezar a formarlo ao final, ou en situacións que van a ser momentos de recordarlo durante toda a vida. Os dous chegades ao Club Deportivo Lugo moi noviños, moi nenos. Eso, David, Jorge, hai algo que vos marca? Sois conscientes cando entrades no Lugo de que xa estáis nun gran equipo, ou de nenos non tedes esa constancia de, ostras, estou nun equipo no filial, na base dun equipo profesional? Eso, sois conscientes de nenos ou non? Bueno, eu, sí, lembrome que ese ano, creo que era de mi segundo ano, foi cando entrei no Lugo, lembrome que o que máis me chamaba a atención era que había ese proceso de selección de xogadores e tal, que dentro do que era un xogo xa comezaba a ser algo máis serio, había máis competitividade, xa non era só xogar con amigos. Ben é certo que eu en anos anteriores estive no Prone, no Azcar Lugo, que xa máis ou menos había unha estrutura profesional, era pues, o día a día era bastante profesional, pese a que éramos nenos. Pero sí que recordo que ese primeiro ano o que máis me chamaba a atención era que xa ti, aparte de xogar ao fútbol, de divertirte, xa loitabas por un posto, por seguir medrando, por continuar no que era a base do Lugo. Jorge? Eu, sin embargo, miña do Marifiliadora, non meu colexio de fútbol sala. Así que é verdade que moitas veces hemos xogado e ao final pois vives esa etapa de seleccións bucenses, preseleccións galegas, pero ao final vives outro tipo de situación. A mí, cando chámame para ir ao Lugo, claro, ves xa para empezar que o nivel vas a xogar cos teus amigos, que ao final que hai novos compañeros que apenas son amigos, pero xa é unha selección de verdade dos mellores xogadores da provincia. Eu chego o mesmo ano que Rosón, pero no meu caso era o Levín de primeiro ano e bueno, aí xa ves ese salto de categoría, pois xa ves que ao final compites contra os mellores equipos, neste caso, de toda a provincia. Vamos a soltar, se me permites, o guión, vamos a soltar dúas preguntas, porque quero darte protagonismo xa a unha persoa que nos está esperando do outro lado do fío telefónico. Hoxe chamanlle, bueno, no meu tempo chamamos os guiadores, hoxe chamanlle scouting, chamanlle analistas, e é unha persoa que vos conoce bastante ben, e é unha persoa que nos pode contar moi ben como sodes como futbolistas e como persoas. Vamos a ver se vos coñecéis a esta persona desconocida. Podes nos definir moi ben estes dous elementos que temos aquí ou non nos conoces? Boa noite. Nosotros ben os dous xa desde pequenos e os xogadores que ainda queremos quedar, pero bueno, xa sei ben como xogan. Ainda non saben quen eres. Ainda non saben quen eres. Xa sabes. Madre mía, ainda non saben quen eres. Pero tú que clase de irmão tes, Pero tú, de que familia eres, David? Pero de que familia eres? Non conoces a teu irmão pola radio, como eres? Como? A ver, don Pablo Razón, como estamos? Que tal por Levante? David non se daba para cara, tú. Eu vi que se miraba, que me Bueno, xa conocimos a vosa etapa como rapaces un pouquiño, a mí me gustaría saber que supón para vos o Lugo, o Club Deportivo Lugo, que supón as vosas vidas e no vosso devenir futbolístico, que é o Lugo para vos? Bueno, para mí xa forma parte da miña vida. Al final non sei se esta tempada xa é a 11ª ou a 12ª tempada que levo, que é prácticamente 2/3 da miña vida. Xa salir de párvulos e o Lugo, de cabeza prácticamente. Vivín xa moitísimas cousas, tantos compañeiros, tantas persoas que coñeces, tantas victorias, derrotas, bons e malos momentos ao final, de que non imagino estar nun sitio ou non ir a semana a entrenar co Club Deportivo Lugo. Así que ao final é como digo, unha forma de vida e para mí o Lugo é prácticamente todo. David?
Pois eu un pouco na liña que di Jorge. Para min o Lugo, cando levas toda a vida aquí, pois é o teu día a día e xa forma parte de ti, está dentro de ti. Por exemplo, ano pasado cando tiven que marchar cedido a Don Benito, pois o primeiro costoume a facerme, porque é o que vos digo, é algo que está dentro de ti, é un cambio drástico, levas outra camiseta que parece unha tontería, pero cando todos os días da tua vida levas o mesmo escudo, que che fagan un cambio, que chegas ao vestuario e ves que a túa camiseta non é o escudo do Lugo, pois sobre todo o primeiro é difícil por todo o que conleva, por toda a xente que sodes do Lugo, que por todo o que rodea do Lugo, pois está... Eu creo que tanto Jorge, por lo que comenta, e a mí, pois xa está dentro de nós. Home, para xogar no FIFA cando cambias de equipo. A mí pasou que, claro, cando estaba o Lugo, o fútbol profesional salía no FIFA, facíamos todas as campañas co FIFA, de repente, cando descendeu o Lugo, pois tu non cambiaron o Racing de Ferrol, dixe, me embuco, llevo un equipo de poderes, tío, raro. Queres escoller algún equipo no co Racing de Ferrol? Cada equipo galego que había. Cada un ten a enfermedade que ten. Cada un ten a enfermedade que ten. Bueno, sois un produto da canteira, evidentemente un produto do Lugo. Notáis que é máis difícil chegar desde abaixo sendo de Lugo, sendo da casa, ou realmente é máis sinxelo? Porque en teoría todo o mundo di que é máis complicado. Hai moitos futbolistas de fora, cando necesitas un recambio fais un fichaje para ese posto. Sin embargo, vos, como outros futbolistas antes, chegastes. Non sei se notastes que foi máis difícil ou que tu vestes máis doado. É difícil. Ou un pouco de todo, fíjate. É difícil porque ao final nós tamén vivimos nesa situación de xuvenis, cadetes, ao final fan unha inversión forte na canteira, empezan a fichar a moita xente de todas partes de España e ao final ves que tamén esa xente, esas persoas pois chegan para xogar e ti levas aí e estás xogando, non che digo que fose ni mellores, ni peores, ni nada, pero é difícil, máis cando máis vais aumentando toda a categoría e falo che de cadetes porque é a primeira vez que vivi neso, pero canto máis aumentas a categoría, chegas ao final no filial, bueno, eu era xuvenil de tercer ano, pero xa vives eso, xa vives que veñe xente de moitos equipos, xente xa senior, consolidada, no que a segunda ou a terceira ref, que ao final veñen e, bueno, a ti ao final te dan unhas oportunidades, evidentemente sempre agradeces porque o clube tamén te pone en proxecto, pero penso que é moito máis difícil que si eu ou David hubiéramos ido de outra canteira e chegar agora ao Lugo ao primeiro equipo, sobre todo o salto ao primeiro equipo, sí que é moi complicado. David, tú estás en pleno salto y tú así, sí. No profesional, pero estás en pleno salto para sí. Consolidarte ahí, porque para consolidarte tamén é máis complicado, sendo que decía un pouco Jorge. Sí, eu pues, concordo bastante con Jorge. Tamén é certo que ti cada vez da casa máis ou menos fixeches cousas ben ao largo da túa trayectoria no clube e demais. Sí que eu penso que hai xente que máis propensa a botarche unha man, pero sempre que eu vexo que hai como que un tópico que parece que a xente da casa ás veces ten como que demostrar algo máis que a xente fora, pero bueno, penso que pasa aquí e pasa en todos os lados. Entón, pois, xa che digo, eu estou moi agradecido, ainda que, como ti ben comentas, estou un proceso ainda de asentarme e intentar consolidarme no primeiro plantel do meu clube, pero son consciente da dificultade que hai, do nivel que hai dos meus compañeros e das exixencias ás que está sometido o clube, que é de volver canto antes o fútbol profesional. Claro, por outro lado, por outra banda, a cara de, ¿no? Unha vez que chegáis ao primeiro equipo, olvidándonos do que é o interior do club, a xente, os aficionados do Lugo, notáis que tamén vos queren máis, incluso que a xente de fora? Eu creo que iso sí se nota, non? De que vos van a reupar máis, a mí se ten que haber unha crítica, evidentemente, pero eu creo que a xente de Lugo agradecida no senso de saen chaval da canteira, vámoslo axudar hasta onde poidamos, non? Eso notado tamén no campo. Sí, por suposto, ademais, bueno, tanto David como eu sempre somos agora xogadores, pero antes fomos aficionados e baixábamos sempre todas as fines de semana ao Anxo Carro a ver o noso equipo cando non íbamos de recoller pelotas e ao final, pois, como ti bendites, somos xente da casa, evidentemente non somos unha cantera fortísima como pode ser, por exemplo, a do Madrid, Barça ou Celta ou Vigo, e non soe salir tampouco moitísima xente,
a xente que sale encima se queda como a nós e intentamos facer pois tamén un proxecto como di David de intentar tornar ao fútbol profesional dunha vez por todas, pois hombre, sempre está ben por suposto va a haber xente que te critique, ti ben sabes cando faz. Sí, soy super ben sen cerebro. Sí, cando faz un bo partido e cando faz un mal partido, xogache xa 5.000 partidos, non fai falta que a miña nai me diga a mí se xoguei mal ou xoguei ben, non fai falta, al final penso que ti ben o sabes e ben sabes cando faz as cosas ben, cando o intentaches polo menos bueno, por suposto que cando vamos pola estrada a xente, sobre todo en San Frilán, cando hai máis xente que pode sair un pouco máis, ao final agora estamos de exámenes, pero bueno non saímos moito, pero cando vas, pois que só haber moita xente, pois sí que notas moito ese apoio, esa cercanía da xente, ese sentimento de sempre que poden estar ao teu carón, de animarte tamén nas redes sociais cando che fala a xente e todo, e ao final pois é de agradecer moitísimo, por suposto, e creo que un plus e unha vantaxe para nós que é importantísima. Sí, tamén. Sí, a verdad que este ano estou notando, nese sentido sí que noto bastante o cambio a xente, pese a que non estou, pois ao fin e ao cabo ti canto máis visibilidade tes e canto máis minutos xogas, ao fin e ao cabo, sobre todo eu chamame a atención os nenos que ao cabo que ao mellor non teñen redes sociais, pero van o domingo ao carro, baixan e ven o que xoga. E ainda así eu sinto que me conoce, que a xente me apoia, aínda que non estou participando ou co mellor me gustaría, tanto a miña familia, é dicir, aos meus pais, a meu pai, a miña nai, a min, pois cheganos moitos mensaxes de ánimo, de cariño e de cercanía que che fan seguir, que che fan, pois eso, aléntante, e xa che digo, o cariño e o calor que eu sinto por parte de todo o mundo, dos afeccionados máis maiores, máis novos, pois é máximo. E digo eu, perdón que te interrompe, pero espero que se non o fago agora non o fago nunca. Ese agarimo moitas veces, non sei se pode traducir en presión, porque, quero decir, vos, se a vida sigue igual, cousa que non sabemos, agora mesmo sodes o máis parecido a un Pita e a un Seoane que hai no Lugo. Pero penso que son palabras maiores, bueno, quero decir a futuro, non? Pois se non marchades de aquí ou que seña, ou que se marchades e volvedes, etc. O sea, sentades xa como veteranos no vestiario vais a ser pois o máis parecido, non? E unha imensa maioría creo que quere que eso volva a pasar, que volvamos a ter esos pilares pois que tamén lle fixeron o Lugo, que eran xente da casa, que levaban moitos anos aquí, e bueno, volvendo ao tema de tal, pois para a afición penso que son os nosos nenos, os nosos rapaces, e ao final nos estamos encantados de ter a xente, pois joder, como Castrín, como Iago Faianos, que tamén salira, pois ao final é un orgullo que para nós vervos a camiseta do Lugo, vervos deixalo todo polo escudo, porque sabemos o compromiso todo o que sentides polo clube da vosa cidade, entonces eso a nós como afición nos enche de orgullo, nos gusta, e ojalá foran moitos máis minutos, pero van a chegar. Pesa esa capa púrpura ou non pesa esa capa púrpura? A ver, eu creo que son esas grandes esperanzas albivermellas. Para nós creo que é unha honra que nos digades iso. Pero bueno, penso que xa máis que presión o que sentimos, nós mesmos xa nos impoñemos presión polo que comentaba Jorge. Sabemos perfectamente cando facemos ben, cando facemos mal, e sempre queremos facelo o mellor posible. Entón, eu máis que presión, para min é un alento, é para seguir, para continuar. Non sinto unha presión negativa, si que noto que temos unha responsabilidade, e máis cando poñedes esas palabras en nós de intentar chegar a ser a mitad do que foron xente como a Carlos Pita e Seoane, a mitade ou un cuarto. O tempo dirá. Sí. Pero para nada presión, polo menos no meu caso. No, completamente de acordo con David. Ao final sentindo ese apoio de toda a xente, non máis que presión, é a verdade que un orgullo, e sobre todo ir que aos partidos e que en cada cidade teñamos xente aí apoiándonos, e que seamos o máis parecido ben ao que decides do sinónimo de constancia e
de anos no clube, pois para nós e sobre todo para a xente nova que ven tamén é importante pois transmitirlles o penso que intentar transmitirlles o que eles tanto Pita como Seo lle transmitían a todos os fichaxes novos que viñan. Bueno, no caso de Jorge non nos damos librado del nin con agua quente, pero no teu caso conseguimos librarnos 21 anos polo menos. De hecho un paso atrás para ir ao Don Benito e para dar agora dous pasos adiante. Como foi ese ano, porque además foi un ano que eu tiña ganas de dicircho ademais que para min, comentámoslo nestes micrófonos, comentámoslo algunha vez, para min é un orgullo poder decir que chegache, non xugabas, non entrabas nos planes e tal, tuveche opcións de marcharte a outros equipos, non quixeche triunfar ali, e ao final, non vou dicir que foras un ídolo e que te parara todo o mundo en Don Benito, pero si deixache unha pegada moi grande en Don Benito, acabache xugando e acabache facendo unha gran tempada, non? Que foi ese ano para ti de claros e oscuros? Sí, totalmente, de claros e oscuros. Eu penso que pasei un pouco por todas as etapas que pode ter un xogador, que desde chegar ao primeiro, pois claro, ves esa novedade, ves de un equipo de primeira ref, pois poñen a xente por unhas expectativas en ti. O primeiro empezou ben, despois por circunstancias pois deixei de participar polo que fora. E claro, foron meses complicados de tentar remontar esa situación de traballo en silencio, en pois o que lle chaman, non sei como catalogalo, unha visión túnel que se adoita chamar de estar concentrado, estar o teu e traballar, nin malos xestos, nin malas caras, ata que pois foron saindo as cousas, un troco de adestrador, as circunstancias pois deronse para que me volveran a dar oportunidade. Xa che digo, non sei, son etapas polas que pode pasar un xogador, que creo que sempre se pode xogar máis, se pode xogar menos, pero un debe estar preparado e debe ser profesional e disciplinado para que cando volvan a dar a oportunidade pois aproveitala. E creo que ese foi un pouco o caso que me sucedeu en Don Benito. E xa che digo, a xente ali tamén facilitaba moito o día a día, tanto os meus compañeros como a xente en xeral, pois para rendir, sabes, para sentirse cómodo, para sentirse nun lugar moi familiar e ao final, pois como ben indicas, pois eu penso que acabou sendo unha gran temporada gracias a eso, a que sentín, sobre todo os últimos 2 meses, que Don Benito pois era como a miña casa, sentíame o día a día ali, era super cómodo, super feliz, e creo que foi o que fixo que terminara facendo unha gran temporada. Para mí é unha demostración de profesionalidade e de madurez inmensa. Vamos a falar dos vosos estreos na camiseta albivermelha e vermella. No caso Jorge non vestiu outra máis, o sea que non é difícil. Creo que é un tal Pedro Munitis o que che dá alternativa, non? Ante o Logroñés, que supón ese momento que saltas a defender a camiseta do primeiro equipo de Lugo, sobre todo con un tipo como Pedro Munitis, que non é calquera, o que te manda a saltar ao campo, non? No, a verdade é que non. Ademais, ese ano foi a miña primeira pretempada co primeiro equipo. O Logroñés, quero recordar. Si, en outubro, penso. O que che digo, foi a primeira pretempada no primeiro equipo, aí ves verdadeiramente o que é o fútbol de élite e ves a xente que está, o nivel que hai, como se coidan, porque ao final moitas veces pois o tes de oídas ou te intentas coidar, pero non o mesmo que te coidas ti en división de honra, que o que te podes coidar e como a xente se prepara físicamente cada día o fútbol máis e máis para demostrar cada un dos partidos. E si, foi unha pretempada un pouco difícil, é un golpe de realidade a Pedro, a verdade que estou super agradecido porque fíxome ver o que verdadeiramente é o fútbol profesional, o fútbol de élite, o que tiña que traballar para intentar demostrarle a él que podía ter un oco no primeiro plantel do Club Deportivo Lugo, ese ano que ademais a aposta económica é fuerte, o primeiro ano despois de segunda división, e a xente pois quere tes esa presión, por así chamala, maiores para volver a tornar o máis rápido posible o que se chama o ascensor, para volver a tornar o fútbol profesional e bueno, a verdade é que Pedro estou super agradecido porque outra cosa non, pero el caña me metía e ao final
creo que parte do Jorge que son agora en día é gracias a él. Se él non me dá a oportunidade de estar ali no primeiro equipo, de decirme as cousas claras como eran en aquel momento, creo que igual estaríamos falando agora mesmo de outro Jorge seguro. Sempre con o número 29, que é un número que che gusta, por qué? 27. O 27, perdón, 27, sí, correcto, sí, 27. Bueno, viña Castrín tamén, viña Andrés de Levalo a tempada pasada non sei, a verdade que foi un número que tamén co que Andrés tamén debuta en segunda división, penso, e co que fa varios partidos en Copa del Rei, ao final penso que non había mellor número que polo menos que seguir para continuar o legado da canteira no primeiro equipo e, bueno, ao final o escollo. A verdade é que o número nunca me ha importado moito, teño bastantes cambios de sempre, pero bueno. O 27 e o 7 sempre me ha gustado, o 27 pois por iso máis que nada. David, estreaste co Cacereño no Anxo Carro tamén, que sentiche nese momento, que che pasou pola cabeza cando decides entrar ao campo? Sí, este ano sí, pero bueno, estrella como tal, non sei se vamos ao primeiro de todos, sería con Roberto Trasorras contra o Arenteiro, ali en Espiñedo, sí. Creo que foi, sí, a mesma temporada que Jorge, despois dos dous cambios de adestrador. Pues, non sei, foi un día inolvidable, algo co que levas soñando toda a túa vida, e cando estás ali e te ves que vas salir, que levantan o cartelón para salir, non sei, non sabes nin o que pensas. Abrazar a corral directamente, cando ves que levanto o número de José Luis, eres mi ídolo, non? Tanto tempo tamén traballas horas e horas entrenando para un momento que o ves dende pequeno tan lonxe, o que di Rosón é que non... é inexplicable o que soño feito realidade. Total. Para nosas familias que pasaron tantos domingos nas gándaras con frío, con aire, todo ese para eles tamén, pois penso que é unha forma de verse realizado todo ese traballo e non sei, agradecido. Non sabería explicar porque é como o culmen a todo o traballo que le vas facendo dende pequeno co que realmente soñabas dende pequeno. Encima no clube da túa cidade, quero decir que estás toda a vida xogando nel, bueno, ten que ser moi bonito, verdad? Efectivamente, moi emotivo. Bueno, a pregunta que teña moitas ganas de facer é a David, que creo que se pregunta boa parte da afición, non? Non como o caso daquel que utiliza o outfit como utiliza. Están caendo o xeneno por todos os lados, Pero no caso de David, medias altas, ben colocadas, camiseta por dentro, eso que pasa? É un outfit xa oficial, é unha manía que te queres parecer a xogadores, os xogadores de fútbol de verdade, de sempre, sí, non como os que ahora como este, camiseta por fora, mal colocado, mala cara cos defensas. Non, a verdade que a camiseta por dentro empecé a levar este ano porque me gustaba, tamén cambiei así un pouco de corte de pelo este ano que estive fora en Don Benito e gustábame como quedaba. Gústame ir ben elegante, pareceme unha forma, non sei, de mostrarte, de darlle tamén información ao rival incluso, non sei. Gústame ir ben, pues, ter unha boa apariencia sin deixar de lado lóxicamente o fútbol, que despostar ao rival. O sea, o rival estás dicindo son un tío serio, non son un friki por aí a mí sempre me dixeron que tan importante é serlo como parecelo. Entonces hai que... Sí, señor. O que sí nos gusta moitísimo, e teño aquí estes dous elementos como testigos, é que compañeros vosos, o propio adestrador, toda a xente que pasou por estes micros, sempre falamos un pouco de todos, de compañeros, sempre temos un pouco de tertulias entre bastidores. O que todos destacaban de vos dous, a marxen da vosa calidade futbolística, evidentemente que é indudable, é que nos adestramentos sois os que máis curráis de todos, pero con diferencias, que máis vos esforzáis en todos os sentidos. Sois conscientes deso ou son regalos gratuitos que vos fan o resto de xogadores por quedar ben, por dicir, vou falar ben con este xornalista destes dous porque son de Lugo, igual é amigo deles ou conozo a familia ou algo, non lle vou falar mal deles, pero si é certo, todos din eso, non? Outra cosa non, pero a verdade é que tanto David máis eu horas ali no ceao pasamos perdón pola palabra, xa estáis empadronados ali, non? Podían facernos unha cama ali para dormir algún día. En liña isto, para que te fagas unha idea, cando facemos os partidos reducidos estes nos adestramentos,
e ti ves que, por exemplo, Peto Blanco, equipo Peto Blanco, e vai Jorge, Reniero, máis eu, algún sopla. Porque outra cousa non, pero fregamos. Exactamente. Entón, palos tamén damos de collóns. Porque Como ten que ser. eu penso que o mellor esa, pois claro, o mellor o que é típico xogadores de canteira como Celta, Villarreal, Madrid, Barcelona, que son xogadores de un talante técnico superlativo, pois creo que igual en Lugo suplimos esa mellor carencia máis de talento con ganas, con corazón, con tesón, con sachar. Sí, con sachar, sí, señor. Entón, pois, eu penso que forma parte do noso ADN e unha das nosas mellores virtudes. Mira, o que decías aquel ano de que fixemos a mellor clasificación histórica na División de Honra, ese ano evidentemente xogábamos ben e xogábamos un fútbol bo, pero outra cosa non, pero currantes. Se deixaba todo no campo, sí. E iso, a ver, a implicación e o nivel que se demostra pues, con ese mismo nivel, por así decirlo, levache a ganar e a competir contra todos. E iso é o que buscamos, claro que sí. E sí que é verdade que despois, pois, xo decía antes, pero ao final creo que o fútbol de hoy en día é preparación física e mental, por suposto, pero bueno, creo que ao final cada vez é máis grande a diferencia e máis necesitas para se queres estar en full profesional ou se queres chegar ao máis alto posible a tua preparación física e creo que traballar ben con alguén externo ou co ben co preparador físico que teña o plantel nese momento, creo que é fundamental non só para aguantar os partidos, e ao final son un xogador que non fago moitos quilómetros, pero sin embargo o que fago é a moitísima intensidade. Ao final vivo de sprints, de momentos de moitísima velocidade. Igual David doblame en kilómetros, pero bueno, ao final penso que tanto para o que quere el como máis para o que quero eu, para o que quere calquer xogador, creo que é fundamental o traballo post e sobre todo para a mellora, tío. Al final se eu chego domingo a un xocarro, poño 3 centros e vanme 2 a Cheda e 2 ao río e outro ao río, a verdade que teño 2 dedos de frente para quedarme o luns traballando 1 hora ou 45 minutos máis os centros. Para iso sí que a verdade que teño acompañantes que casi O que pasa é que me imagino que cando chegáis este ano ao vestiario, cando veis o nivel de fichaxes que veñen de fora, cando veis a xente que chega ao Lugo este ano, cando veis a nova propiedade que fala de ascenso, cando veis que os medios de comunicación estamos falando de que hai un equipazo, claro, entrar aí para 2 xogadores novos como a vos, vendo a trayectoria de compañeros que teis, ten que ser primeiro moi motivante, porque teis unha xente da que aprender e que competite xa directamente, porque sois tan futbolistas profesionales como eles, lóxicamente, pero por outro lado decir, joder, con que me estou xugando as habichuelas, un tío que ven do Barça B, outro que ven da Primeira División Argentina, outro que ven da canteira de Lezama. Claro, empezas a mirar eso e dis, ostras, teño que dar a talla e vaya embolado teño para ganarme uns minutos, non? Sí, exactamente. Ti dixecho perfectamente, son xogadores que teñen unha trayectoria impecable. Entón, eu penso, polo menos para mí, me imagino que Jorge pode pensar similar, é un orgullo estar competindo e estar peleando o posto día así día tamén con esa xente. Lóxicamente, son, pois, o que acabamos de mencionar, teñen un currículo, unha trayectoria intachable e ti tes que ser consciente diso, pero ainda así, eu penso que o día a día tes que, pois, son xente da que podes aprender, da que observas, da que admiras e da que sacas cousas moi positivas que incluso te fan mellor xogador a ti. Ainda que ás veces o mellor, pois, claro, son xogadores de tanto nivel que ti, lóxicamente, a participación pode ser reducida, pero ainda así, o día a día é tan bon, fanche levar o teu nivel, en definitiva, que eu penso que ao final dunha temporada o feito de ter compartido tantos minutos de adestramento, de xogo, do que sexa, pois acaba sendo o mellor xogador inevitablemente, ou pegarte a esa xente. Totalmente, ademais os xogadores como Bendy, David, os que veñen de canteras grandes, al final son xogadores que son superdotados, al final no canquera xoga nunha xeración no Barça ou en canteras así, ao final cando te xuntas con eles, pois ao final
totalmente de acordo co que di que faite sacar o teu máximo rendemento e se queres empezar a competir e sobre todo mellorar, porque penso que todo o mundo ten cosas que mellorar e ao final ti lle podes axudar en unas cousas, eles a ti te poden axudar en moitísimas outras, entón creo que eso complementa a perfección tanto o noso traballo como o traballo que ten en maneira distinta a outras persoas. Puteamos moitos veteranos ou é ao revés? Como sois vos máis xente de Lugo conoceis máis, que impoñerse un pouco, non? facéis ao revés e impoñedesvos vos un pouco. Tiñamos que dar un golpe sobre a mesa máis forte. Oye, que eu tiño as chaves do CEAO, Non, son boa xente. Sí. Sí, eu creo que é un bo grupo. A ver, si que as jerarquías pues, estarán aí un poquillo máis asentadas ou non, pero, bueno, xente da casa tamén hai que respetala e, Dios mío, como os que máis, quero decir, ao final sí que, pues eso, un poquinho máis unhos, un poquinho máis outros, pero o grupo penso que é moi sano e que vos botáis unha mao en casi todo, o sea que... Mira, por exemplo, cando estábamos no noso primeiro ano, no primeiro plantel estaba Fran Mérida, por exemplo, lembrábamos moito que el debuta co Arsenal en 2004, que era o meu ano de nacemento, por exemplo. O que tú naciche, estaba pensando xusto neso. Debuta ali con Arsène Wenger e claro, te fala así, cando debuta e cando tal, eu pensando, madre mía. Que fago con este tío ahora? Tú dicías, señor, le limpio las botas. Sí, a diferencia de edad é bestial. Verte ao final eres un rapaz de Lugo que, bueno, leva xogando no Lugo toda a vida e veste con xente así, vos tamén, coño, é un premio para vos tamén, ten que ser un bon regalo. Non é máis que a idade o bagaxe, que o que di non? Che un tío como Fran Mérida e que che saca a camiseta do Arsenal e joder. Sí, señor. E dices, oiga, que eu xuguei Champions, é lo que usted quiera. Palabras maiores. O que non tuvo que ser fácil ao principio, non? Toda unha plantilla completamente nova, empezaron a temporada de cero, con nova directiva, con todo. Eso non é fácil nunca, non? Por eso vos costou un pouquiño arrancar como equipo, non? Sí. Digo que eu penso que, sí, como ben comentas, todo novo, dende a directiva, o adestrador, todos os xogadores, pero penso que todos vimos o mesmo. Entón, pois que todos tenemos un obxectivo común, incluída a afección, pois fai que todo o día a día se leve moito mellor e sexa claro. Entón, pois xa che digo, pesa a dificultade que entraña o feito de ter que reconstruir algo dende cero totalmente, o feito de ter un obxectivo tan claro e ter pois unha mentalidade común, pois seguro que facilita moito o día a día. Evidentemente tamén cada adestrador ten as súas ideas claras e que cada un de nós pois venimos dunha casa completamente distinta e con as ideas que outros adestradores que bueno, é difícil evidentemente con chegar ata o punto de empezar a ir aunque queras todos a unha, porque ao final é difícil, ao final chegas con moitos xogadores novos como te digo, cada un cun pensamento e cunha idea de fútbol completamente que ven de xogar máis, de xogar menos, de xogar nunha primeira división, de xogar en categorías peores, de non xogar, entón pois é moi complicado, pero bueno, evidentemente como ben di David, cando todo o mundo cree na idea, todo o mundo va con esa idea ata o final, é moitísimo máis fácil. Eso era xusto que vos iba a decir. Dá impresión de que o mensaje de Iago, o mensaxe de Iago, tanto como o que dixo Baroni no seu momento cando se iban a dar as primeiras rodas de prensa, parece que ese mensaxe calou en todos os lados, pero non só en vos, o sea, calou na afición, eu creo que calou nos medios de comunicación, eu creo que todos estamos, xa non digo a frase típica de remando na mesma dirección, pero todos estamos convencidos de que se pode facer algo, xa non digo grande, digo bonito este ano, non? Ao menos non en contra, non? Claro. Sí, penso que Iago ten as cousas moi claras. Eso notase no día a día, a forma de apretar, de exigir, de tratar cos xogadores, e creo que fai que este sacando o mellor de nós cada día. Ben é certo que penso que é un proxecto a largo plazo que debemos de ter paciencia, porque as cousas cando se empezan desde cero non van sair dun día para outro, o mellor nin dun ano para outro, pero creo que as bases estánse asentando como é debido
E xa che digo, esa mentalidade, esa idea de xogo tan claro que se ve que o ten todo tan claro, creo que a largo plazo pues, vai dar os seus frutos. Por suposto, non podes construir un edificio nunha soa semana. Ao final tes que facer, pois, como ben di David, unhas bases moi claras e bueno, creo que outra cosa non, pero a idea que ten vimos que funcionara ben, hemos visto un proxecto que nos que el estado que estivo moi ben bueno, creo que cando todo o mundo, como ben diste, Penoucos, que rema na mesma dirección, aunque bueno, afección, xogadores, directiva e todo, creo que ao final os resultados sairán por sí solos. Bueno, acabamos de facer Sonia o xesto internacional de cortar, que logo xa vos explicarei como é o xesto. Porque igual non o sabe. É un control moi novo, entonces mándanos as cousas por WhatsApp, emoticones, non sabemos de que fala, pero bueno, o xesto internacional de que nos estamos pasando de tempo, xa máis ou menos entendémolo. Entonces, se che parece, Alex, que lles manden unha mensaxe á xente, os vosos aficionados, que realmente son os vosos aficionados, son a xente que vos dá lento desas gradas, e pechamos o noso post desta semana. Pois hai certa categoría, di Jorge, yo primeiro que eu levo máis anos, que xogo máis minutos, entonces primeiro despido eu e que cierre el yogurín. Moi bien. Os racos hai que respetar. Moi ben, hai que manter a categoría. O sargento Jorge está fuerte, pero tremendo. Bueno, primero de todo agradecer o apoio que nos están dando nestos inicios de tempada, que moitas veces é moi difícil cando a veces non se consiguen sempre os resultados esperados ou temos pois resultados que pensas que pode ser moitas veces ir a máis, pero sen embargo se quedan cortos ou pois derrotas, empates ao mellor non nos estamos vindo na clasificación como verdadeiramente queríamos vernos, pero bueno, nos vestiarios estamos tranquilos e sobre todo unidos para que todo isto funcione e vexo un proxecto de verdade e un proxecto como Deus manda, falando un poquillo mal e sobre todo darlle esas gracias, que estén tranquilos, que como ben di David, todas as cousas se construen, estamos dando os principais pasos e as principais bases para facer as cousas ben, para poder formar un proxecto verdadeiramente bo a largo prazo e marcar un antes un despois na historia deste clube. Efectivamente, para rematar, penso que na liña de Jorge, que pedirlle a xente, aínda que sei que é complicado, sobre todo polos derradeiros anos que levamos pasando aquí en Lugo, que foron complicados, que parecía que sí e despois nunca remataba por eso como queríamos, pero que as bases estánse asentando de maneira sólida e que as cousas están facendo ben tamén desde dentro. Entón, pois eu penso que lles pedimos que teñan paciencia, que nos apoien como están facendo ata agora, que o trato que teñen hacia nós é inmellorable, que a larga, que estamos seguros, estamos convencidos e sobre todo que vamos a traballar para elo, para que den os seus frutos e sobre todo para devolverlle a xente esa ilusión e esa alegría e devolver a Lugo, tanto o clube como a cidade onde se merece estar. Bueno, para pechar, definitivamente, non llevamos preguntar a Jorge se vai batir o récord de cartos amarelos de temporada, non? No, esa pregunta non lla facemos, ¿no? Deixámoslo para o siguiente programa, ¿no? Si no playoff, entonces, vale, pero si nos mete no claro, playoff, si no playoff superas a marca do ano pasado non pasa. Aí non hai problema ningún xa. despide, jefe, que senón vou acabar metendo no lío. Si vámonos botar fora mellor, que senón vannos dar as uvas. Bueno, pues Jorge, David, graciñas por pasar este anaco con nós. E oye, que vaya moi ben o resto da tempada, a ver se podemos celebrar aquí algo, ou non? Vaya que sí, o no. Seguro que sí. Tampouco buscar meter moita presión. Gracias a vos por este tempo que pasamos, a Edgar, Alex e a Penoucos, porque polo menos no meu caso pues pasamos un anaco moi agradable falando de Lugo, da actualidade por moitas veces máis. Moi agradable, a verdade, que si, moitísimas gracias por convidarnos a estar aquí con vos, que ao final para nós tamén é un orgullo vir os dous da casa a falar das nosas historias, que non sei se moita xente lle interesarán. Seguro que sí. Por aí quedan. Alá.